Máis de 110 kilos de cogollos de marihuana, 2 kilos de haxix, quilo e medio de heroína, a mesma contía de cocaína e preto dun quilo de crack. Este é o importante alixo do que se incautou a Policía Nacional no marco da operación Aceifa. Los agentes han desarticulado una organización encargada de la introducción, cultivo, preparación y posterior distribución de importantes cantidades de drogas en toda Galicia. A intervención do pasado 4 de xuño permitiu desartellar un laboratorio de preparación de drogas nunha vivenda de Mosteiro, no concello de Meis. Tamén detiveron seis persoas, cinco pontevedreses e unha de orixe húngara. Tiene muchísima importancia porque además, como pueden ver, hay todo tipo de drogas. Yo creo que quedan muy pocas drogas que no estén ahí, aquí detrás de nosotros en las mesas. Dende a Policía Nacional destacan a importancia deste operativo, sobre todo por evitar a chegada ao mercado do crack, unha substancia pouco frecuente en Galicia e moi adictiva. Nos hace especial ilusión el tema del crack porque es una sustancia que no es muy frecuente y que nos ha encantado haberla quitado del mercado porque es altamente adictiva y muy peligrosa para la salud. Tamén destacan a gran rendibilidade económica que a organización conseguiría coa venda de toda a droga incautada. Tan só coa venda da marihuana poderían gañar uns 165.000 euros. A la capacidad económica de esta gente es muy importante porque piensen que cada kilo de esos lo venden a 1.500 euros, cada kilo de cogollo de marihuana. Teniendo en cuenta que hay 110 kilos, pues es mucha cantidad. Pero yo no me quedaría solamente en eso, sino que además las otras, pues el kilo de cocaína oscila entre los 30 y 35 mil euros hay un kilo y medio que se vende a lo mejor al por menor, le puede sacar más rentabilidad, pues la rentabilidad económica es mucha. A operación está a ser dirixida polo xulgado de primeira instancia e instrución número 2 de Cambados. As pesquisas seguen abertas, polo que non se descarta que se produzan novas detencións.